Aleluya.
bailache, baile. Que viña de lonxe, axuda o
está acostumbrado.
las flechas del amor.
Ola. Bueno, moitas gracias polo aplauso.
pero é que ademais hoxe temos un gran lujo. Vou vos contar unha pequena historia. Eu chamo-me Esperanza Mara e son soprano, sobre todo soprano, dirixo tamén, pero son soprano. E son soprano gracias a unha persona que un día, cando era menor de edad, me dixo: queres cantar ca banda da Federación de Bandas e estrenar unha obra miña? E eu, con 16, 17 anos, madre mía, aquilo non me cabía no corpo. Pois gracias a eso, seguramente, hoxe estou nos escenarios e canto moitísimo de solista. E ele é o compositor de esta obra. Por favor, que veña aquí Xosé Carlos Seráns. Bueno, eu creo que estamos todos sin palabras. Impresionante, impresionante este concerto, impresionante as corais, a banda de música. E antes de rematar, vamos a pedir de novo un forte aplauso para eles polo seu traballo e sobre todo por facernos pasar unha noite tan boa. E queríamos pedir a un representante de cada coral, da banda de música, que se acheguen por aquí para darlle un detalliño en recordo desta actuación. Bueno, e ahora sí, vai a última. Un forte aplauso de novo para que collan pilas e con toda a forza. Moitísimas gracias a todos tamén por acompañarnos. Gracias.
Sí.